Asociación Pro Enfermos Mentales, APEM, somos conscientes da importancia que ten a actividade laboral como unha das grandes ferramentas da inclusión social das persoas con enfermidade mental grave. Neste contexto, xurde Emprego Social, un centro especial de emprego sen ánimo de lucro que ten como obxectivo realizar actividades de formación e inserción laboral de persoas con diversidade funcional ou en risco de exclusión social. Na actualidade temos máis de 60 persoas traballando en emprego social que desenvolven labores de limpeza diaria e de locais, conserxería, mantemento e acondicionamento de parques e xardíns e viveiro de plantas. O principal activo de emprego social son os nosos traballadores e traballadoras que co seu esforzo diario e dedicación permítennos ser competitivos e conseguir un nivel óptimo na calidade dos nosos servizos. Emprego Social. Capaces e profesionais.